Na pandemia, a crisis, jodido, non hai xente, non hai ambiente, e que che veñan estes mal nacidos, e que che fagan o destrajo que che fan, me entendes? E que che roben a mercancía, mas ainda por encima que che fagan o destrajo que che fan, ese é un problema grande, pero a policía máis non pode facer. Así de indignado se sente Armando despois de ver como os ladróns lle deixaron o establecemento a pasada noite. Entraron pola parte traseira do local, despois de arrancar a reixa da fiestra. Polo de agora aínda non fixo balance do roubado. Bota en falla numerosas cousas, principalmente bebida, pero o que máis lle preocupa son os cuantiosos danos causados. A traja persoa desfeita, a máquina do tabaco de miña prima que xa é a segunda que lle desfan, tamén desfeita total. E nada, levarme as botellas de whisky, as de ginebra outra vez, levarme toda a cerveza estrella que había na nevera fría, que tenían resaca, e levaron a cerveza. Levarme uns bojavantes que tiña para pasarlle para a miña filla que vende a América, máis o meu xenro, e a facer arroz con bojavante tamén o levaron. E nada, estou facendo ainda o balance para saber a ver canto é o que falta, e o destrajo que fixeron, porque a ventana arrancaron a todo. Por desgraza non é o primeiro roubo que sufre, algo que xa asume con certa naturalidade. Eu xa levo 10 roubos nos locales que tuve, a máis un na casa. Pero xa te vas facendo a idea, xa non hai que facer. A policía non pode facer nada máis, e nada, é lei que temos e acabou, xa non hai nada. A Policía Nacional e tamén a local iniciaron xa unha investigación para tratar de dar co paradoiro do posible autor ou autores dos feitos. As sospeitas existen, pero polo de agora non hai nada en firme. Están mirando, sospechamos os dous elementos que viñeron aquí, estiveron o domingo á noite, pero a ver, eu sospecho deles que estiveron aquí. Eu nos vim, nos o chaval que traballa comigo, o camarero, e seguro que foron esos, estiveron aquí tanto tempo. Mal que mal, Armando trata de levantar cabeza despois do acontecido. Despois de superar o enfado e o maltrago inicial, hoxe atendía da mellor forma que pode aos seus clientes habituais.